Aparta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás na parroquia de Moruxo. Nesta casa viviu Indalecia, unha traballadora incansable lembrada especialmente pola súa vinculación co marisqueo. Indalecia é adoptada aos 12 anos por unha familia do lugar, provinte dun orfanato da Coruña. Desde mociña emprende numerosas tarefas para gañar a vida, algunhas das cales poden resultar curiosas a ollos actuais. É costureira, indo coa máquina na cabeza ás casas a facer arranxos, e practica o extraperlo na dura posguerra, trocando ás agachadas millo, patacas e outros alimentos nas zonas de Miño e Pontedeume, para logo vender ensada. Tamén é curandeira. A xente do lugar acode á súa casa a quitar o mal de ollo, o aire de defuntos, ou facer o polo aire dos pechos cando os traba algún insecto. Ademais, como a maior parte das veciñas e veciños do seu tempo, dedícase a cultivar a terra. Pero Indalecia é especialmente lembrada pola súa conexión co mundo do mar. Dende nova marisca ameixas na ría, cando este que facer estaba permitido para toda a veciñanza nas fértiles ribeiras de Bergondo. É unha das poucas persoas que, ademais de autoabastecemento, fai venda do produto a clientes como o cubano, veciño que rexentaba unha pequena casa de comidas na praia, entre outros. É lembrada pola súa destreza nesta tarefa. Segundo contan, non precisaba para mariscar máis ferramenta ca un coitelo, co que era quen de desenterrar os moluscos da área. Bergondo en feminino recupera a figura de Indalecia pola súa conexión do mundo do mar tan relevante para este territorio e a súa dedicación a múltiples traballos que dan conta da nosa historia recente.